cortar a... Pero despois para editar, non? Sí. Vamos facer así. Cómodamente. Bueno, amigos, pois aquí estamos. Sí, este non é o plató de Sete Global Televisión. Este é o programa Ponte al Día, pero bueno, hoxe nos desplazamos hasta a comarca de Ortegal e temos aquí un bo amigo que é Andrés Balado, artista, músico, polifacético. Damos ya todo o que se mova. Entón, bueno, pois xe quixemos vir aquí a zona de Ortegal, concretamente a Cariño, que tienes cariñés, non? Sí. De nacimento... Bueno, son nado en Boiro, en Escarabote, perdón, pero bueno, levo aquí desde os 2 anos, entón son pixín de carné e de vela. Pixín de vela. Pixín. Pois aquí o tedes. Un home que, bueno, estivo xa fai un tempiño, participache na voz, Correcto, sí. Como foi aquela experiencia? Bueno, pois é unha experiencia moi chula, é unha cousa que me veo así de súper sin buscalo. Bueno, ao final vinme pasando ronda tras ronda e con unha aceptación do público moi boa, de disfrutando como un neno pequeno. Sí, porque a ti isto da música che ven xa desde pequeniño? A verdade é que desde sempre. Miña mai, por exemplo, eu sempre escoitaba cantar miña mai, era moi cantareira, sempre estaba cantando miña mai, e a mí sempre me gustou cantar. A verdade é que non foi hasta os 17 anos que con un grupo de amigos dos de verdade, pois decidiron facer un grupo e faltaba un cantante, que bueno, o único que quedaba era eu, e a verdade é que desde aí empezamos a... Temos aí a Andrés que veía cantar. Sí, sempre me encantou. O tipo de música que faz agora foi o de sempre, ou... Sí, bueno... escollendo... Non, ao final vas bebendo de todas as influencias de todos os sitios, pero normalmente os clásicos do rock, Rod Stewart, Joe Cocker, Bruce Springsteen, Eric Clapton, Os Daire, sempre foron os que me gustaron. Indirectamente, ainda que non queiras, eso supura por algún sitio, e sale polos temas que compoño, e a música que estou facendo tamén vai por aí. Pero sempre foi en esa línea, non? Sempre. Desde o principio? Hasta agora. Bueno, que proxectos tes cara? Pois mira, ahora mismo estou, digamos, ainda xirando cos temas do meu primeiro EP, que se chama Entrelazados. E, bueno, ahora cerrando concertos, porque o grao ben quente, el solete anima a todas esas cousas. Vas a hacer rock pola comarca? Eso es, por donde me chamen, fora donde me chamen, aí estamos. Bueno, o que che decía, tamén estou preparando un segundo disco, un segundo traballo de estudio, pero bueno, eso esperemos que para o ano. Estou xa con temas, teño bastantes temas compostos, de puño e letra meus, estou xa con xente producindo, non sei, eu espero que 6, 7, 8 meses teña xa bastante cousas avanzadas. Xa había sacado un single? Sí, saquei un EP fai ano medio, un EP que se chama Entrelazados, de 6 temas. De 6 temas. Que, bueno, perdón, de 5, porque un non se grabou. É moi contento ca aceptación que tuvo os seus temas. A verdade que a diferencia co que estou facendo ahora mismo é que os primeiros 5 temas son feitos desde o corazón. Son cousas que eu tiña dentro que quería sacar sin importarme en absoluto a aceptación do público, senón eran cousas que eu necesitaba. Que querías transmitir eso es, era o meu primeiro traballo e non buscaba en absoluto nada, solo sacar para fora e que quedara refrendado os meus pensamentos, os meus sentimentos, esas letras que tiña fai tempo guardadas no queixón. Ahora quizás que busco máis que sí, que o público entre máis de cheo na miña forma de ser como artista, non tanto no meu corazón ni na miña alma. Ahora eso, quizás que ese traballo xo fixo. O sea, que todos os temas están escritos por ti. Todos. Son todos letras. Además son todos, como digo, son todos verdad. De feito, eu gustame decir que os meus concertos son verdad. E non quere decir que os dos demais, non? Joder, pero é unha palabra que me gusta usar moito nos meus concertos, porque intento darlo todo, que decía o outro, e que o que conto nos meus temas son vivencias que son reais, que non se adaptaron a unha letra para que quedara bonita, sino que son vivencias que eu sentín, que eu que sintes ti e que tal, e entonces o plasmas aí, e depois pos a música para que... Exactamente. E xa che digo, ahora estou traballando este segundo disco, que espero xa ir cerrando cousiñas, estamos traballando, estou traballando con xente de Coruña, estou con xente de Madrid,
E, mentras tanto, facendo conciertos. É dicir, o que meto son 7 ou 8 temas meus que teño, aunque no EP só se gravaron 5. Despois meto clásicos do rock, porque ao non ter un repertorio extendido de 20 temas non podes ir solo. E, bueno, contento porque disfruto, teño unha banda de musicazos, aparte de ser amigos, é unha cousa importantísima que hai un rollo, un bo rollo impresionante nos meus proxectos. Sempre necesito que por diante deles estén as persoas, o bo rollo e que hai un ambiente chulo e bonito. Ti queres estar primeiro con un grupo de persoas e logo cos músicos. Non, que sean músicos, pero joder, que non lo pasemos ben. O sea, que eu sempre busco, joder, non me gusta os conflitos, non me gusta, gustame disfrutalo e que os que están conmigo o disfruten. Entonces, o que che decía, estamos ahora cerrando bolos, de feito, mañá temos o primeiro, é onde nos chamen e onde nos deixen facer ruido. E por aquí cerca tedes así? Sí, por aquí, a ver, por toda a comarca. Por a comarca de... Sí, primeiro por a comarca, porque ti sabes que é difícil o tema de desplazamientos. Despois no Brao hai moita demanda, pero tamén hai moita oferta. Claro. Entonces, ao final, o que ti pides un caché, o problema que temos todos os músicos, que sempre temos que andar peleando. Bueno, en todos os aspectos, eu penso que no arte estamos todos no mismo. Sí, bueno, é que o que fala sempre todos os músicos, non? Sempre é a mesma problemática, evidentemente. Porque vivir da música é moi difícil. Que va. Bueno, viven os que viven, pero os que estades aí, bueno, pues, peleando, de esa maneira e tal, pues, é moi difícil vivir. Eu teño clarísimo que de vivir da música é moi me decías que este segundo disco, cantos temas vai haber? Non sei, porque está todo cocinado. Pero vai levar máis que... Sí, eu penso que polo menos 9, 10 temas, sí, porque teño moita cousa. Xa che digo, primeiro, xa expliquei, era máis ben como refrendar algo que eu tiña que sacar para fora. Bueno, malo e mejor, pero ahora non, ahora é para disfrutar e para... que antes tamén disfrutaba, cuidado. Pero xa é outra forma de verlo, máis pensando na xente, non tan tirando de alma e de corazón. Si, xa non quería quitar tanto de dentro. Sabe, non, cousas que sí, que siguen sendo vivenzas. Sí, pero máis cotidianas. Pero non... Exacto. Con menos sentimento. Eso, correcto, coño, non me salía a miña maneira de expresarlo. Pois sí. Bueno, Andrés, pois nada, queremos darse as gracias por recibirnos aquí na túa casa, porque, bueno, sí. Estamos aquí en Cariño. Por suposto que sí. Moi ben, ainda que o día non acompañou moito. No, podíamos facer entrevista nun sitio moitísimo máis bonito que o xa faremos. Pero bueno, a chuvia parte nosa tamén. A seguinte, cando por suposto. salga o segundo disco, aí estaremos. Iremos a Cariño e faremos un entorno máis bonito. Perfecto, claro. Aquí estamos nos salón de actos, que, bueno, estamos en el mes. Cojonudamente. Non hai nada máis. Non se ven os pinchos, nin a malicia que está detrás, pero xa todo. Eso despois, pero eso fora de cama. Bueno, pois aquí che decía, moitas gracias por venir a tua casa. Espero que teñas moito éxito con ese segundo disco que escoitaremos. Si ti queres, o pondremos na nosa cadea, para que todo o mundo que nos ve xa tal, pues que sepa que é Resbalado. Correcto. Algo xa sabemos, xa o conocemos de fai tempo, pero porque eu a primeira vez que te escoitei foi no festival que se fixo en Pro da Palma, un festival benéfico en Valdoviño, sí. Que o fixo a Asociación de Corral. E eu ali, pois, cando me falaba do Resbalado, que viña de actuar en Madrid, non sei que, e quen é Andrés Resbalado, pero depois cando escoitei dixen, é músico, cantante. Es como digo, eu sou cantante con e sin micrófono, sabes? Pero con micrófono eres No, sí. Eu, a verdade, cando escoitei, non crees que é un tipo de música que pero me gustou a forma, me gustou, non é porque estiñamos... Non, en absoluto, seguro, non se pero sí, a forma de facer as cousas se nota ese sentimento que se lle pon ás cousas, do cal me alegro moito que sea así. Pois eu encantadísimo que pensarades en min, eu estou a vosa disposición sempre porque necesitamos, penso que necesitamos uns de outros, eu estou aquí para que queras. Bueno, pois en próximos días ou en próximos meses, mellor dito, porque, bueno, cando saia o segundo disco, falaremos, e o presentaremos, en outro lugar. Agradecido, que decía Rosendo. Moitas gracias, Andrés. E a noite cai
deixan suir os berros do mar. Escoitanse estrelas chorar. A lua não dorme, foi ceder lugar. É um ano de que há almas no mar. Eu vejo no mar de que há hoje volto ao lugar escrava do medo, maldita sua idade. Vivo na esperança de volver velho, mando de bicos no medio do vento. Ano de que há almas no mar. Eu vejo